Ben, o obxectivo de poñermos fin á estafa que supón o réxime de peaxes da AP9, que é unha autoestrada absolutamente amortizada, é unha ambición, é unha aspiración absolutamente unánime do conxunto da cidadanía galega e singularmente das viguesas e dos vigueses. Ese obxectivo de atinxirmos unha AP9 galega, pública e libre de peaxes que ten sido empurrado con determinación, con coherencia, tanto no que se di como no que se fai por parte do Bloque Nacionalista Galego. O BNG temos empurrado con decisión ese obxectivo, logrando avances concretos e verificables. Lográmoslo grazas ás bonificacións que, polo acordo atinxido co Goberno do Estado, o BNG conseguiu implantar e que atinxen xa máis do 75% desas tarifas da peaxe. Lográmoslo facendo desaparecer na práctica a peaxe de Chapela, mas tamén o logramos agora conseguindo un fito moi importante, un paso decisivo nese camiño como é a transferencia da titularidade e da xestión da AP9 para que pase a ser de titularidade da Xunta de Galiza. E diante destes avances concretos, diante desta folla de ruta clara, diante deste compromiso coherente do BNG, o que vemos é un Partido Popular coherente coa súa política de sabotaxe e de boicot a nada que comprometa ese negocio nefasto para Galiza que son as peaxes da P9. Peaxes que, compre lembrar, se extenderon até o ano 2048 por unha decisión dun goberno do Partido Popular naquela altura presidido por José María Aznar, unha prórroga ilegal a ollos da propia Comisión Europea e que moi probablemente vai rematar sendo anulada a nivel judicial, un Partido Popular que no ano 2024 sumou os seus votos para aprobarmos no Concello de Vigo unha moción do BNG na que instábamos precisamente a transferencia da AP9 para Galiza e que agora pon todos os reparos inventando falsas excusas cunha campaña de manipulación, de falsidades e de mentiras que o BNG estamos desvendando, mantendo unha serie de encontros con diferentes colectivos, movimentos sociais, con diferentes entidades para defender a verdade dos feitos e que vai ser a posición determinante do BNG no Congreso, que fai valer os intereses de Vigo, de Galiza e Madrid, que vai conseguir desbloquear dunha vez por todas frente ao remoloneo permanente das forzas estatais que esta transferencia da AP9 se materializa. Mais este é un paso importante, un paso decisivo, mas non conclúe o camiño. E nese sentido, o BNG o que ratificamos é a nosa absoluta vontade, a nosa determinación por lograrmos liberar definitivamente de peaxes a autoestrada AP9. É unha demanda histórica do conxunto da cidadanía galega, é unha demanda histórica das viguesas e dos vigueses, é unha cuestión de xustiza e, dende logo, vai supoñer poñer fin a unha política de castigo e de maltrato que padece Galiza co feito de que teamos unha das poucas autoestradas da xeración da que é a AP9 que mantén peaxes por taxes de pago nesta altura. Por iso, o que lle reclamamos ao Partido Popular é que deixe de mentir, que deixe de manipular, que deixe de boicotear e que, dende logo, sexa consecuente co que votaron no Pleno Municipal no ano 2024 demandando esa transferencia, sexan consecuentes co seu apoio aparente a esta demanda nos sucesivos acordos unánimes do Parlamento de Galiza e que, dende logo, por unha vez por todas, inda que sexa só por unha vez, fagan prevalecer os intereses xerais de Galiza sobre a súa axenda partidista. Bon día. Diante do contexto que se xerou en relación coa transferencia da AP9 a Galiza, particularmente pola campaña de bulos, de mentiras do Partido Popular, o BNG está mantendo unha serie de reunións con colectivos sociais, con colectivos veciñais para explicar en que consiste exactamente, con documentos na man, a transferencia da AP9 ao noso país. E o que temos que dicir é que se trata de ver efectivizado unha bella reivindicación que ten a sociedade galega, que se expresou en moitas ocasións en unanimidade no Parlamento da Galiza e que a presión do BNG conseguiu tamén que saíse adiante no Congreso. Unha lei que recolle 4 elementos esenciais: o traspaso da titularidade da AP9 Galiza, a transferencia de todas as competencias de xestión, a garantía absoluta e xeral de que as decisións que teña adoptado o Estado no período en que sexa titular da AP9 corresponden ás súas consecuencias, incluídas as económicas, á Administración Xeral do Estado e, por último, o respeto ao autogoberno na medida en que a concreción do marco xeral que establece a lei, como é habitual, por outro lado, se fará na Comisión Mixta de Transferencias.
Frente a esta lei suficientemente clara e absolutamente garantista, sorprende ou sorprendería se non soubésemos que realmente o PP non lle interesa esa transferencia o voto contrario do Partido Popular. E, sobre todo, tamén a campaña de mentiras que está desenvolvendo, particularmente en relación de que non hai garantía suficiente cando na lei se recolle un artigo que di literalmente que todas as consecuencias das decisións que teña adoptado o Estado no período en que sexa titular da AP9 corresponden á Administración Xeral do Estado. O que acontece é que na práctica o PP non quere esta transferencia. Como non a quixo cando tiña maioría na Galiza e tamén maioría no Congreso de Diputados e, por tanto, o Goberno do Estado, en que mesmo bloqueou que se producise o debate nesa Cámara. Non? O BNG activa a proposición de lei do Parlamento de Galiza e o PP o que fixo históricamente foi bloquear ese debate no Congreso. Agora, como está na oposición, non pode facelo de maneira tan descarada, pero utiliza subterfuxios e falsidades para votar en contra da transferencia da AP9. Por lo tanto, estamos diante dunha actuación como a que ten desenvolvido o PP históricamente, mesmo nos últimos tempos con outras cuestións. Lembremos, senón, pois a quita da débeda, esa quita de 4.000 millóns de euros da débeda de Galiza, exactamente unha terceira parte da débeda que xerou o Partido Popular nestes anos e que o BNG consegue metendo no acordo de investidura e que agora o PP di que non lle interesa ao noso país. Terán que explicar por qué, non? O BNG consegue sacar adiante esta transferencia e o PP efectivamente di que non é suficientemente garantista. Están, por tanto, diante dunha actuación habitual de traizón aos intereses de Galiza que terán que explicar diante da sociedade galega.